Mentres os bailaríns e bailarinas do grupo Aturuxo se cambian de indumentaria para seguir bailando, imos falar con Isabel García Quintela, que é a secretaria do grupo Aturuxo. Isabel, moi boas tardes e moitas gracias por estar hoxe ante as cámaras da Televisión de Galicia. A fundación desta agrupación folclórica data do 20 de marzo do 55 e nun principio adicábanse, entre outras cousas, ao teatro. Por que non seguides a representar obras? Bueno, mira, ahora estamos quizás nunha etapa de transición no grupo. Nos estamos dedicando máis a investigación do folclore. Intentamos, sobre todo, que estamos vendo que as fontes de onde podemos recoller están, por desgracia, morrendo, porque son persoas de moitos anos. Entón, isto das interpretacións, das representacións, non é que as deixemos. E máis, temos dúas obras que as representamos fai 8 anos ou así, que son a Romería e unha representación de A Noite de San Xoán e Noite de Meigallo e Esconxuro de Manuel Cajaraville. Pero vamos, de momento estamos dedicándonos máis á representación e investigación. A investigación na década dos 70 foi unha das vosas máis fortes actividades. Como foi esta investigación da época dos 70 e tamén a que estades levando a cabo agora? Bueno, mira, quizás a época dos 70 é precisamente porque foi cando tuvemos un contacto máis directo con as pandereteiras de Mens. Sí, porque foi nesa época cando se xunguiron ao grupo, non é? Sí, foi nesa época. Entón, quizás fora a época de máis saída fora, non? Ao campo. A recollida é un problema bastante grande que temos na rexión, porque a xente, en principio, nos mira así un pouco con desconfianza, ou que a ver a que veñen estes, que é o que queren, non? E moitas veces é moi difícil que unha persoa nos transmita o que sabe. Entón, tuvemos a sorte de que as nosas pandereteiras colaboran perfectamente con nós e veñen con nós a donde sexa. Xa che digo, o problema de investigación é iso, que moitas veces sabemos de algunha persoa que pode decir algo, pero costalle moito traballo. Ahora mesmo temos dúas persoas que saben moito, que teñen 90 anos, e temos uns problemas grandísimos para que nos digan, xa non que bailen, porque xa non lles pedimos que bailen, pero o xeito deles, que vamos, por moito que aprendamos, non o vamos facer exactamente igual, pero o xeito deles témolo que ver. Hai ese problema, non? De que a xente todavía non entra en Cal crees que é a importancia cultural destas xa famosas pandereteiras de Mens? Bueno, a importancia cultural, xa creo que xa non se debía cuestionar, non? Porque é a representación viva, precisamente, deso que nós queremos recoller. E iso é vivo, o sea, non é o que che di un libro, que o libro aguanta do que lle poñen, sino que iso se ve. Elas poden nos falar xa non do que fan elas, porque temos a Prudencia que xa pasa dos 80 anos e xa nos está falando e nos di cousas que xa facía a súa avoa. Eso pode dicir ela, e non xo pode dicir ningún libro. O acervo cultural que arrastran tanto en folclore como en modos de vida, porque hai que ver que son labradoras, que están sachando e que os seus ratos de ocio adícanos a tocar a pandereta. Iso é loable e, desde logo, a min que me dera chegar aos 80 anos con ese entusiasmo. Moitas gracias, Isabel, pola túa presencia no programa.